Son imaxes tomadas en Vilagarcía nas últimas horas que dan boa conta do máis significativo ata o de agora da borrasca Claudia, a cantidade de chuvia que está a deixar en toda Galicia. Non houbo incidencias graves, pero sí anegamentos puntuais en zonas como esta e as miradas comezan a virar cara a algúns ríos da provincia de Pontevedra ou da Costa da Morte. A borrasca tamén trouxo refachos fortes de vento e as xa habituais caídas parciais ou totais de árbores que estiveron a piques de ter consecuencias graves en lugares como A Baña ou Moaña ou impactar contra vehículos ocupados. O condutor afectado en Moaña, un taxista, levaba clientes e aínda hoxe ten o susto no corpo. Paramos debaixo da árbore esa que casualmente cando estaba cobrando o servicio pois viunos encima. Bueno, menos mal que ainda se botou o rapaz un poquinho hacia a dereita cando sentimos gritar que nos viña algo encima e pudo salvar o que foi a rama que nos entrou dentro do que foi o habitáculo do coche. A rama que entrou como un misil hacia dentro e quedoulle pois, literalmente en riba do ombro. Hasta lle enganchou así pola capucha, o sea, foi de película. Boas tardes, mércores 12 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Outro que salvou a vida foi un operario forestal en Chantada. Caeu por un desnivel duns 15 metros. O home estaba a limpar a maleza da beira vía da estrada que comunica Chantada e os Peares. Os bombeiros tiveron traballo arreo para sacalo nun rescate moi difícil. A lo menos pode contalo. Cando chegamos nós xa estaba o médico, xa a enfermeira do PAC, xa estaban dous personales da ambulancia, xa o tiñan estabilizado abaixo, entón nós o que fixemos é baixar unha camilla de rescate e mediante unha corda que nos valeu de aseguramento izado, pois o sacamos hacia a carretera onde xa foi estabilizado mellor e mobilizado en ambulancia ao centro de Monforte. Só quedaron en pé as paredes. Falamos do incendio que arrasou un alpendre en Quiroga, na provincia de Lugo. Estaba cuberto de lousas, pero a estrutura colapsou debido ás altas temperaturas que provocou o lume. No interior había apeiros de labranza, cubas de madeira e unha carretilla. Ningunha persoa resultou ferida, pero os danos materiais superan os 15.000 euros. Cuando me di cuenta estaba humo, salía humo de aquí eso, y vimos que estaba la cosa ya ardiendo. En cosa de media hora colapsó el techo y ya quedó todo como lo veis. E a Policía Nacional investiga un roubo cometido de madrugada nunha tenda Delicatessen da Coruña. Os ladróns romperon o cristal do escaparate para acceder. As cámaras de seguridade graváronos en plena acción. Un veciño alertou os axentes cando viu os cacos saír fuxindo co botín. Xa foron detidos. Eran dous mozos, sale na grabación, que romperon coa roupa e unhas pedras, romperon o cristal. A policía chegou moi rápidos grazas a un veciño que chamou as autoridades, sí. Cúmprese un ano do crime de Antonio Costa, o carniceiro da Praza de Abastos de Santiago que morreu dunha malleira cando chegou a traballar ben cedo. O xuízo arranca o 26 de xaneiro. O xurado popular terá que decidir se o muñico, como se coñecía, tivo opcións de se defender do ataque dos dous detidos. Homicidio para a Fiscalía, asasinato para a acusación. Asesinato por unha alevosía sobrevenida e incluso entendemos que tamén existe a característica de ensañamiento, porque creo que os feitos son realmente o que merecen. É un delito de lesión segundo a defensa dos dous acusados, dous mozos de orixe venezolana que están en prisión dende aquela desgracia da madrugada. Kevin Martín Guillén e Carlos Eduardo Yépez enfrontanse a unha pena de 16 anos polo último crime que conmocionou Compostela, unha cidade de poucos sobresaltos deste calibre. Antonio Costa, o muñico, era unha persoa recoñecida con anos de oficio ao lombo. O mercado perde un valor importante, un atractivo importante, porque ese conocemento que arrastra a familia Muñico estaba depositada en Antonio. Comprar carne podes comprar en calquer sitio, pero a carne dun artesano como él, non. Mi padre era unha persona que iba todas las mañanas temprano a la plaza porque era su vida, era su hobby. Sus clientes eran su segunda familia. Nunca, nunca, nunca la violencia es la solución.
Menos aínda unha discusión que nunca debeu pasar do intercambio de palabras. Pero que pasou logo aquel 12 de novembro de 2024? O testemunho con máis valor no que se apoia o fiscal é o do garda de seguridade da praza, que tamén resultou ferido cando quixo axudar a vítima. Segundo o seu relato, o muñico encarouse cos seus agresores fora do recinto, pero a pelexa endureceuse dentro, onde forcexaron. O carniceiro colleu un cepillo con pau supostamente para se defender, pero todo virou na súa contra. Carlos Yépez golpeouno con forza e tirou no chan. Cando tiña inmobilizado o seu compañeiro, Kevin Guillén, deulle alo menos 2 golpes coa barra de ferro do cepillo de limpeza. Puideron ser definitivos. Segundo contou o vixiante, escoitou que Carlos Yépez dicía "matástelo". Entendemos que é unha acción, é unha única acción feita por dúas persoas, a suciencia e conciencia, é dicir, colleron a este home, ademais dunha forma absolutamente salvaxe, e foi necesaria a acción de un para que o outro tamén a levase a cabo. A autopsia confirmaría despois que Antonio Costa morreu dunha lesión no cráneo e outra no cerebro. O xurado popular terá que decidir se tivo opcións de se defender ou non. O xuízo comezará o 26 de xaneiro, 1 ano, 2 meses e 14 días despois do crime. A familia do home de orixe portuguesa que apareceu morto nun pozo do Porriño pide reabrir o caso ante a Audiencia Provincial de Pontevedra. Aseguran que foi un crime premeditado e non un accidente. Por iso piden xustiza e reclaman que non se arquive a investigación. A vítima desapareceu en Vigo no 2018. O seu cadáver apareceu 3 anos despois no pozo, tras a difusión dun retrato robot que permitiu identificar o falecido. 3 persoas estiveron investigadas en relación ao caso, pero finalmente a Suiza sobreseu o procedemento por falta de probas. 6 meses menos de prisión para a asasina de Leticia Sanabria, a rapaza de Valdeorras morta a mans da súa compañeira de piso no ano 2021. A pena quedalle en 12 anos e non 12 e medio, tras a decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que corrixe o que decidira a Audiencia Provincial de Ourense despois dun xuízo con xurado popular. O xurado decidiu aplicar unha agravante de abuso de superioridade. O Tribunal Superior anúlao. Confírmanse 54 anos de prisión para un matrimonio na zona de Ferrol que captaba mulleres na América Latina para que exerceran a prostitución. A sentenza do Superior de Xustiza de Galicia confirma o ditame da Audiencia Provincial da Coruña e mantén a pena polos delitos de tráfico de seres humanos, inmigración ilegal, explotación sexual e tráfico de drogas. O matrimonio dirixía unha trama que traía ilegalmente as mozas de Paraguai e Colombia e forzábaas a pagar débedas ficticias de entre 5.000 e 7.000 euros. Xunto con eles tamén foi condenada a 25 anos de prisión unha colaboradora da rede de explotación sexual. E a polémica demolición dun edificio en Vigo, na República Arxentina, acabou provocando altercados. Hai denuncias mutuas entre a empresa que se encarga de derrubar o inmoble e o propietario da casa lindeira que está a sufrir danos importantes, cunha parte do seu soto ao descuberto. Dende a construtora Resigal din que o dono da casa intentou atropelar un operario. A versión del é ben diferente, asegura que o acoso é diario e que un dos obreiros foi quen lle propinou a el un puñado nun ollo. Deixamos a información de sucesos, imos deternos con detenimento nesa borrasca Claudia no Galicia Noticias, unha borrasca Claudia que nos está deixando sobre todo chuvias abondosas en toda Galicia, mal estado do mar, con aviso laranxa na maior parte da costa e moita atención aos ríos. Demetrio, como anda a cousa por aí, onde estás ti? Situación complicada, a verdade, nós estamos agora mesmo na zona de Cee, Muxía, toda esta parte que estaba, como decíamos, activada ese aviso laranxa por esas fortes ondadas, refaxos de vento, pola chuvia, sobre todo polo mar, ese refaxo, o mar con ondas de ata 5 ou 6 metros. Dicías agora, decías ben, o perigo está precisamente neste instante, unha vez que se desactivou ese aviso laranxa no que é no mar, o aviso amarelo, e a laranxa mantense precisamente na zona na que nos topamos. O perigo está agora en ríos como este,
o río Castro, que desemboca na zona de Lires en C, pois precisamente que xa desbordan algúns puntos como este no que nos atopamos agora mesmo. Trátase dun río con moi difícil acceso, pero dende aquí podese ver agora mesmo como baixa con este caudal moi por riba xa do que ven sendo o seu caudal habitual. Son tres agora mesmo os ríos que estarían en ese con puntos de desbordamento. Outro sería o Cabeiro na zona de Redondela e o Eifonso en Vigo, serían xunto con este río Castro na zona de Ceo, que agora máis preocupan precisamente por esta cantidade de agua que leva caendo xa desde onte pola tarde sin tregua ao longo de toda esta madrugada e desta mañá, xa que non deu ningún respiro, choveu agora sí, parece que nos deu unha pequena tregua, parou de chover neste preciso instante, pero como decíamos, a cantidade de agua fai que estes tres ríos mencionados sexan agora mesmo precisamente os que máis preocupan por eses puntos de desbordamento como este no que nos atopamos agora mesmo. De feito, nos comentaban dende a Policía Local de C que tiveron que acudir a zonas precisamente da desembocadura deste río para ver como era a situación. De momento, risco, pero sin danos de que lamentar de momento, afortunadamente. Nesta área é onde nas últimas 12 horas temos as acumulacións máis importantes, especialmente na estación de Santa Comba, onde superamos os 120 litros, moito contraste, non? A zona onde a fronte persistente no oeste de Galicia, as acumulacións son moi importantes fronte a rexistros nulos, non? Sen chuvia na Mariña. A fronte asociada á borrasca Claudia está deixando en Galicia as chuvias máis intensas e persistentes dos últimos temporais. As acumulacións de auga superaron os 100 litros por metro cadrado no suroeste da provincia da Coruña entre onte e hoxe. En Santa Comba registraron máis de 180 litros de auga por metro cadrado e en Cee e Corcubión pasaron dos 150. Posiblemente os rexistros de chuvia asociados á influencia desta borrasca sexan os máis cuantiosos, non, do que levamos nesta temporada de borrascas. Esta tarde as chuvias generalizaránse ao resto da comunidade. Hoxe temos un aviso laranxa precisamente no oeste da provincia da Coruña, avisos amarelos en gran parte da provincia da Coruña, provincia de Pontevedra, por esas chuvias persistentes, e tamén aviso amarelo por chuvias intensas nas zonas próximas ao litoral da provincia de Pontevedra, onde os chaparróns esta tarde podrían ser fortes. Esperar na casa a que escampe non parece unha opción. A auga acompañaranos ata o sábado. Traballar con auga, por nós xa estamos acostumbrados e para nós máis ou menos ven sendo igual. Da máis pereza ir a clase, da máis pereza todo. Hoy además me tocaba venir del pueblo y para conducir horrible. Paraguas, chaqueta e funciona. Os refachos de vento chegaron aos 132 km por hora nos Ancares. O vento zoou con forza nas 4 provincias. Cedeira, Cuntis e Carnota superaron os 100 km por hora. Nas últimas horas rexistráronse 144 incidencias na circulación, a maioría debido á presenza de árbores, postes e vías anegadas. As temperaturas máis agradables téñenas na Mariña. As máximas donte foron na Mariña, en Ribadeo, de 24 graus, as máximas de toda Galicia. Hoxe, amencíamos con 19 de mínima nesas áreas. É unha característica local cando hai ventos do sur. Pois con esta situación a Xunta mantén activado o plan Inungal polas próximas chuvias na nosa comunidade, que afectarán sobre todo as provincias da Coruña e de Pontevedra. Hai que ter especial precaución por posibles subas de caudal e desbordamentos nos ríos Cabeiro en Redondela, Castro en Cee e Eifonso en Vigo. Dende o 112 recomendan non levar a cabo ningunha actividade preto destas contornas fluviais. Un dos incidentes máis clásicos destas borrascas son as caídas de árbores que ás veces o fan sobre persoas ou vehículos. Ocorreu nas últimas horas no barrio vigués da Seara, no concello da Baña, e na parroquia de San Martiño de Moaña, onde unha pola atravesou o cristal do vehículo que era un taxi e rozou un dos pasaxeiros, por sorte sen provocar danos persoais. O olmo que caeu sobre o taxi de David e dos seus 2 pasaxeiros xa está atorado aquí neste parque biosaudable do Casal en Moaña. Segundo os veciños, xa estaba vello e menos mal que non caeu cando as persoas maiores usan as randeiras. Era un árbol que tiña pinta de ser vello. Era alto e o vento que hubo onte, non era nada extraño. A pena foi que pillou unha persona nun momento, caiu nun momento menos oportuno. Vendo as fotos que nos proporcionou David, semella unha milagre que non houbese danos persoais, porque a pola entrou como unha frecha atravesando o cristal dianteiro do vehículo e pousando no ombreiro dun dos pasaxeiros.
A rama que entrou como un misil hacia dentro e quedoulle pois, literalmente en riba do ombro. Hasta lle enganchou así pola capucha, o sea, foi de película. Teu a parte superior do árbore e nada, caiu pois, na luna do coche, entonces entrou violentamente, entrou para dentro como un cohete, unha das ramas safou polos pelos o rapaz, sí, sí. O coche xa ten a lúa arranxada e falta a mañá a chapa. Pouco ten de chapa terá como igual 1000 euros máis ou menos, e de a luna adiante, pero bueno, o mellor foi que non hubo danos físicos de ningún tipo, na máis que o susto, queda nunha anécdota e punto está. Houbo sorte de que no parque biosaudable non había ninguén e que malia o concorrido da festa que se celebraba onte aquí, a caída non afectase a máis persoas. Pois habería unha desfeita, e aparte que é unha festa que pasan centos de personas por ali, nese momento, pois cuadrou que non pasou nadie, estábamos nós ali estacionados e a nós tampouco nos pasou nada, quedou nunha anécdota e punto. Pero o problema era un olmo, eu creo, pero estaba podre polo medio, entonces había un pouquiño de vento e partiuno a mitad, que despois, posteriormente do accidente, retiraron toda a árbore, cortarona e retiraron todo. Acordonaron unha zona aí durante 10 minutos. Sucesos semellantes houbo nun predio privado do barrio vigués da Seara, próximo ás Travesas, e tamén no concello coruñés da Baña, na rotonda de Ceilán. O vehículo quedou, tal e como ven logo de escarcerar os 2 pasaxeiros, un con mobilidade reducida. Aquí sí que houbo lesións, unha posible fractura de cadeira. Hai polémica en Vilagarcía a conta das obras de humanización da céntrica rúa Clara Campoamor. Vanse inaugurar o venres, pero a noite pasada, coincidindo coa preamar, anegouse. Non houbo que lamentar estragos, pero algúns comerciantes temen que se segue chovendo intensamente, a auga acaba entrando nos negocios. Ata 56 litros por metro cadrado caeron onta noite en Vilagarcía. Coincidiu coa preamar e os servizos de emerxencias tiveron que atender numerosas incidencias. Algúnas chamadas alertaban da acumulación de auga nas rúas Baldosa e Clara Campoamor, no centro da vila, onde corresponden estas imaxes captadas polos veciños. A partir das 9 da noite de onte aproximadamente, empezaron a recibir chamadas no parque, tanto por parte do 112 como de particulares, informando de anegamentos en diferentes puntos da vila. Cando cadra pleamar, chove como chove onte, pois son problemas típicos. En algunhas cando se chegaba, pois xa non había tal anegamento, porque sí que foi algo que non se mantivo moito no tempo, non? Clara Campoamor foi unha delas e houve moitas outras. Na rúa Clara Campoamor executáronse obras de humanización que van ser inauguradas o venres. Desde o Concello explican que mesmo se duplicou o ancho das tubaxes. Entre os comerciantes e veciños hai opinións encontradas sobre a idoneidade desta obra, a vista do sucedido a noite pasada. Eu non sei cal é o problema, ni como se soluciona, iso teñen que dicir os técnicos, non? Pero, desde logo, o que fixeron, e visto que pasou esta noite, pois non está moi ben feito, a verdad. Pienso que sí, pero no porque a lo mejor no se haya ejecutado bien la obra, sino porque la naturaleza tiene un curso que si se junta mucha lluvia y la subida de la marea, no en esta calle, en cualquier otra aquí en Vilagarcía, porque le comimos terreno al mar. Ese é o problema que hai en Vilagarcía, a subida da marea con o exceso de chuvia. Desde o Concello argumentan que a rúa está por debaixo da cota do mar e que, malia as melloras no sistema de drenaxe e a ampliación das tubaxes, cando chove forte e coincide coa preamar, a auga é imparable e imprevisible. Consideran que parte da solución ás continuas inundacións que se producen na vila está nas obras dos tanques de tormentas que executa a Xunta e que levan meses de atraso. Este martes foi o día que rebordou a paciencia de moitos veciños e comerciantes do concello coruñés de Mazaricos. Continuos cortes de luz durante toda a mañá que complicaron moito as tarefas habituais. Y normalmente cuando hay algo de tormenta, de viento, tormenta, se nos va, nos quitan, la ponen, se va la corriente, vuelve a venir. Pero así de largo tiempo no es normal, no. Hasta as 4 da tarde que non veu a luz. Entonces aquí non sabemos que medicinas darle, la paciente se teñen que ir. No centro médico estaban con as vacunas e creo que tamén foi un desastre. E aquí o que pasa é iso, que todo vai con tarjeta electrónica, con luz, con teléfono, e estuvemos sin luz.
no pudimos trabajar, no teníamos caixa, no teníamos cómo pesar en las balanzas y estuvimos toda la mañana sin trabajar. Supermercados, farmacias, xestorías, bares, dende primeira hora da mañá todos os negocios sufriron as consecuencias dos cortes de luz. Non puideron traballar con normalidade e as perdas económicas moitas veces asúmenas eles sós. Convenza. Acaban de virme a cambiar un grupo, non un grupo eléctrico, non, unha pila, que de cada, e las baterías e todo eso están estropeándose. Eu acabo de chamar ao seguro, non sei se me abonará algo. Muchas quejas, vinieron a la puerta, no podían entrar, no podían comprar. Muchos clientes ya tenían el carro con la mercancía y no pudieron pagarlas por la luz. Que aquí as cafeteras non lle funcionan as máquinas, non sei se lle funciona a lotería, pero creo que tampouco. Aquí o jefe estaba bastante fastidiado porque non quería falar nin con clientes. Había que mirar. Pa que están, cobran, A sensación é unánime en Mazaricos, fai falta unha mellora nos servizos de suministración eléctrica en moitos puntos do concello, xa que non poden estar a expensas dos habituais temporais como os que se sofren estes días. En Coirós, os veciños e o concello non lle quitan ollo dende hai días a un poste de Movistar que está na Nacional Sexta camiño de Oza dos Ríos. O vento e a chuvia fixeron que cedera e a arestora supón un perigo para viandantes e coches. Ademais de caer, deixaría sen internet toda a zona. Luís vive na casa de enfronte, a carón da súa filla. Condúcenos ata o poste. Con só achegarnos, evidenciase a manifesta inclinación e o perigo. Aquí está, torceuse na tormenta esta que viñeu a semana pasada. Hai aproximadamente 8 días. Ha tirado encima da carretera, que ben se ve como está. Démonos conta ao levantarnos, vímoslo tirado e fomos hasta aí, pero non hai nada que facer. Chamamos a Movistar, pero é como se non chamáramos a nadie. Non nos fixeron nin caso. O poste é de Movistar e da suministración de internet e teléfono á zona, que se dan por feito que en calquera momento van quedar sen rede. A ver, nos no noso caso estamos teletraballando tanto a miña muller e máis eu. Entonces, claro, se nos quedamos en internet, a verdade é que estamos perdidos, porque non podemos traballar, basicamente. Con todo, a preocupación maior é outra. Pode cometer aí unha desgracia moi grande. Por aquí baixan os ónibus que levan os rapaces da aldea de Lesa e de Mirille, baixan os ónibus e que se cae encima dun ónibus deses, pois fai unha verdadeira desgracia, ao mellor. E ademais, esta carretera ten moito tránsito, é a carretera que ven de Oza dos Ríos. De feito, eu outro día ainda me preocupei, porque ainda decía a miña muller: hai que ter cuidado con este poste, porque como lle caiga, calle a familia tamén de Luís. Que o levanten, que o poñan como ten que estar. É o que pedimos. Mañen canto antes, eso está claro. O sea, teñen que amañalo e facelo en canto se poda, porque co vento que está facendo estes días, cada día está un pouco máis torcido. Unha reclamación a que tamén se sumou formalmente o Concello, que lle exixe a Movistar estabilización urxente do poste, pero que polo momento non obtivo resposta. Os operarios de fibra óptica traballaban noutro poste lindeiro. Cando os viron chegar foi inevitable pensar que viñan por eles. Nada máis lonxe da realidade. Toca seguir agardando. A Policía Nacional prendeu 2 homes tras roubar en 2 tendas de alimentación do centro da Coruña, Reyes. En ambos os dous casos, os ladróns conseguiron roubar despois de romper o cristal. Un dos negocios é esta tenda de produtos delicatessen da rúa Santa Catalina, que está detrás de min, e supostamente os ladróns colleron desta obra unha pedra para romper un dos escaparates laterais. De aquí conseguiron fuxir con 3 botellas de viño valoradas en algo máis de 60 euros. Marcharon cara a outro establecemento tamén de alimentación onde a policía os colleu na hallada. É o momento en que os ladróns conseguen romper o cristal dun dos escaparates laterais desta tenda de produtos delicatessen situada a escasos metros dos cantóns. Eran 2 mozos, sale na grabación, que romperon coa roupa e unhas pedras, romperon o cristal. Simplemente para coller 3 botellas de viño. Vale moito máis o cristal e o mal rato que pasas que as 3 botellas de viño. Faltaban poucos minutos para as 3 da madrugada deste martes. Un veciño escoitou os ruidos e alertou a policía. A policía chegou moi rápido gracias a un veciño que chamou as autoridades, sí.
De aquí marcharon á carreira cara a estoutra tenda de alimentación situada en fronte do Paseo Marítimo e actuaron do mesmo xeito. Rompe el cristal con esto. Aquí está una toalla con sangre, policía que se llevó. Se cogió a barrios de botella de alcoholes, se cogió el cajón de guardar dinero. Nosotros todavía no sume la cantidad final, más o menos 1.000 euros así, con total. Mi cuenta bancaria también. Ayer noche se usó la cuenta bancaria mía. Cerca de Rondanelle. Hay una tienda cerca de Rondanelle y otra es donde está la iglesia de Finisterre. Ellos se aprovechó allá por comprar las cosas con mi cuenta bancaria. Mahadi conta que abriu este negocio en decembro do ano pasado. Nestes 11 meses, esta é a terceira vez que lle entran a roubar. El primera vez me rompió desde allá. En esto pequeñito vinilo, se entró desde allá. Después me rompió el portal. Esta vez también me rompió el portal. Entonces esto está un poquito peligroso por Coruña. Desta volta, a Policía Nacional logrou prendelos. Trátase de 2 mozos magrebíes detidos previamente por entrar de xeito ilegal en España. Un operario forestal resultou ferido tras caer por un desnivel de 15 metros en Chantada. Estaba a limpar a maleza da beiravía que comunica a estrada da vila ata os Peares. Traballaban nesta zona de Bancais, na beiravía da estrada local entre Chantada e os Peares. Estaban rozando cando o terreo cedeu e o bombeiro caeu. Precipitouse a unha altura duns 15 metros. Marchou unha parte do terreno onde estaba e había esvarado e caído nunha zona a distinto nivel e había sufrido un pouco na caída. Foron os compañeiros da cuadrilla os primeiros en atendelo e xa viron que non podían sacalo. Na zona hai unha forte pendente con socalcos e o terreo estaba húmido e esvaradío. O que fixemos é baixar unha camilla de rescate e mediante unha corda que nos valeu de aseguramento izado, pois o sacamos hacia a carretera onde xa foi estabilizado mellor. Fixeron falta todas as mans, as dos compañeiros, os 5 bombeiros desprazados e a Garda Civil. O ferido tiña múltiples contusións. Entendo que ao ceder o terreno que se abalanzou ou se botou para atrás, pero bueno, el foi parar aos árboles, entonces o golpe foi nunha pequena distancia, pero sí que dixo que levaron un golpe contra o matorral, entonces case seguro que caeu de cabeza. O home trasladaron ao hospital e tras pasar unhas horas en observación foi dado de alta. E 2 guindastres e máis de 2 horas fixeron falta para retirar un camión accidentado no concello de Brión. O vehículo articulado de gran tonelaxe saíu da vía e quedou encaixado na cuneta. Iria. Si o camión circulaba cargado de peles por esta estrada da parroquia de Bastavales e a esta altura saíu da vía e acabou metendo unha roda nesta cuneta. Para sacalo de aquí fixeron falta 2 grúas e tamén cortar o tráfico durante máis de 2 horas que durou esta operación. Os veciños da zona din que cada vez é maior o tráfico pesado nesta vía, que non ten o ancho suficiente como para que circulen con seguridade este tipo de vehículos. Non foi un accidente grave, pero sí moi aparatoso. Sucedeu á media tarde donte na estrada de Bastavaliños, que une Brión con Rois. Por motivos que se descoñecen, o camión saíu da vía e acabou atrapado na cuneta. Sacalo non foi sinxelo. O vehículo tiña dobre remolque e viña cargado de pellets dunha fábrica da contorna. Fixeron falta 2 guindastres para rescatalo e a intervención da Garda Civil e a Policía Local para cortar o tráfico. Aos veciños da zona non lle sorprende o sucedido. No, pasan camiones, trailers grandísimos, pero a todas horas, todos los días. Es un caso serio. No sé por qué tienen que pasar os camiones por aquí desta maneira. Despois de que teñen aí a fábrica, a carretera é estreita para o camión que pasa para ir para aí e vir. Queixanse de que esta estrada municipal non é axeitada para este tipo de transportes. Ao encontrarse de frente teñen que arrimar as orellas e ir moi despaciño para pasar os dous. Que incluso cando ves con un coche te ves negro vindo que tes que arrimar de bastante. E o ter que arrimar, ou ben van á cuneta ou ben invaden a senda por onde circulan os peóns.
Ti vas andando e tes que arrimarte a cera por culpa do coche que se mete na acera. Y yo que paso muchas veces tengo que tener muchísimo cuidado, porque ya no soy una niña y... Un perigo que para estes veciños se solucionaría ampliando o ancho da vía. Quizáis así, din, non volverían repetirse imaxes como a deste camión encaixado na gavia. Un comportamento incívico que algúns seguen practicando, aparcar en prazas reservadas a persoas con discapacidade. Pois ben, estes colectivos reclaman que se endurezan as sancións con aqueles que non respectan este tipo de espazos, Nuria. Sí, parece, Raúl, que apelar ao peto é a única medida efectiva que pode disuadir os condutores de seguir aparcando nas prazas reservadas para persoas con mobilidade reducida. Ata agora, esta infracción comporta unha sanción de 200 euros, pero podería duplicarse esa cantidade, chegar aos 500 euros en caso de que prospere esta modificación. Todo, como dicimos, co obxectivo de que os condutores que non teñen tarxeta habilitante, ese distintivo, poidan seguir aparcando nas prazas reservadas. Días como hoxe de pleno temporal e lugares como este, entornos de hospitais, son a tormenta perfecta. Atopar nestes días unha praza de aparcamento de discapacidade libre é un auténtico quebradeiro de cabeza. É necesario pois ese incremento de sancións, pero tamén é necesario facer pois unha campaña un pouco de seguimento da utilización das tarxetas nesas plazas. Vale, se utilizan mal por persoas que non teñen tarxeta, se utilizan a veces con razonamentos de que é un momentiño, pero ese momentiño pois está dificultando e poñendo barreiras ás persoas que teñen mobilidade reducida. Un incendio arrasou un alpendre en Quiroga. O teito do inmoble, que estaba cuberto de lousas, colapsou debido ás altas temperaturas acadadas. Non houbo que lamentar danos persoais, pero os danos materiais superan, atención, os 15.000 euros. Do alpendre dunha vivenda da Ribeira, na parroquia quiroguesa do hospital, só se manteñen en pé as paredes. O resto quedou arrasado por as lapas tras declararse un incendio. No interior da palleira gardábanse apeiros de labranza, cubas de madeira, unha carretilla ou unha bicicleta que pertencía a un veciño. É o único medio de locomoción que teño é a bici, porque eu vivo aí arriba nunha aldea, sabes? Claro, ahora vou a botar de menos mal que teño outra de repuestos. En cosa de media hora se colapsó el techo y ya quedó todo como lo veis. Así, eso fue media hora, porque avisamos enseguida. Ata o lugar desprazáronse os bombeiros do Parque Comarcal de Monforte e máis unha carroceta municipal de Quiroga que estiveron a traballar durante unha hora en evitar que as lapas se propagasen a outras vivendas. Tocante a orixe do lume, descoñécense as causas, pero o certo é que os fortes refachos de vento e a presencia de material altamente inflamable fixeron que o pendello ardese enseguida. Cuando me di cuenta estaba humo, salía humo de aquí, eso, y vimos que estaba la cosa ya ardiendo, el tejado. Plantó, que debió de ser del viento que hacía, levantó alguna chispa o lo que sea, y como aquí nada más que teníamos paja, teníamos muchas cajas de cartón, cosas que incendiadas, que se pudieron incendiar, y entonces fue la cosa así. Os donos da palleira estiman que serán necesarios máis de 15.000 euros para poder arranxar o inmoble. Veciños do Burgo no concello de Culleredo exixen a poda das árbores do paseo a carón da ría. Consideran que o estado do arborado situado fronte ás súas vivendas supón un risco pola posible caída de polas e pola follaxe que atasca os sumidoiros. Veciños da avenida Xoán Carlos I en Culleredo denuncian que o mantemento das árbores no paseo da ría do Burgo é insuficiente, situación que din lles está a provocar múltiples molestias. Los árboles son inmensos, de vez en cuando caen ramas enormes, cada rama viene un camión para sacarlas. E ahora que estuvieron soltando hoja, atascan todas las calles, ya ves que se apoza el agua, atascan los registros, las bajantes, entran por los portales, los garajes y demás. A mayores tuvimos, que todavía hay, una plaga de bichitos que andan por las fachadas, por las cornisas de las ventanas. Este año es la primera vez, que son como una especie de mariquitas chiquitillas, pero negras.
pero muchísimas. Preguntaron vecinos e iso dicen que es de los árboles. Esta veciña promoveu unha recollida de sinaturas entre as persoas afectadas que tamén se queixan de ter que soportar cada primavera o pole dos chopos. Eu vivo no quinto, vivimos no quinto e incluso encima non podemos nin abrir as ventanas, e por aquí está todo sucio, entra no caraga todo, solamente por o polen, que a min os árboles gustan. O tipo de árbol, que quiten ese que ten o algodoncillo, estes que teñen así, outros árboles máis útiles, e non estes. A todos estes inconvenientes engaden a elevada altura das árbores que quita luz e vistas ás súas vivendas. Están 3 metros más bajo que la carretera y desde un sexto no podemos ver absolutamente nada, ni del paseo, ni de la zona de Oleiros, ni Puente Pasaje, ni el Chuac, ni nada. Aparte también nos quita muchísima luz. Las viviendas que damos este lado, hasta muchos metros más para allá de la ría no hay una edificación. Nos obliga a tener las luces encendidas todo el día. Febrero, marzo, abril, maio, todo el año. O Concello de Culleredo propón un plan para renovar e poñer en valor o arboredo con especies autóctonas, un plan que a veciñanza di non dá chegado. Tras a entrega no Concello das máis de 600 sinaturas recollidas, agardan unha resposta. Rematamos así o Galicia Noticias, quedan xa con Marta da Riba e o Telexornal. Moitas grazas pola súa compaña e moi boas tardes.